Jacobo Gaspar e Antón Alcalde, compositores galegos, ides estrear cada un de vos unha obra coa Real Filarmonía de Galicia nun concerto centrado no universo. Jacobo, a túa peza propón unha viaxe ao centro da Vía Láctea. Contenos como é esta obra. Bueno, cando me propuseron o encargo desta obra e a temática do concerto, comecei pensando no universo, nas súas dimensións, e o primeiro que sentín é unha sensación de abismo ou unha perda, un distanciamento con respecto ao mesmo. E curiosamente é isto algo que sentimos tamén cando lemos a veces un pequeno poema como pode ser un haiku. Esta paradoxa entre o moi grande e o moi pequeno tamén a teño cando penso na Vía Láctea, que é a nosa galaxia, porque dende a nosa perspectiva humana é algo que escapa a nosa escala, as súas dimensións, pero ao mesmo tempo ben podría ser tan só un pequeno haiku na inmensidade do universo. Ao mesmo tempo, a Vía Láctea ten unha forma como de unha gran perfección, porque é unha espiral con 4 brazos principais e un buraco negro no centro que de tal perfección parece como irreal, non? Ademais, daí ven o título da peza, Vía Láctea, haiku espiral, que é unha especie de definición poética da Vía Láctea. Ademais, hai outro feito simbólico que influiu na elección da temática, e que na Idade Media chamábaselle a Vía Láctea Camiño de Santiago, porque no verán do hemisferio norte sinala precisamente o Camiño a Compostela. E destas reflexións previas nace a obra, que podría definir como un breve haiku polas súas dimensións temporais, que son escasas, en torno a 4 minutos, e tamén polo seu certo espírito contemplativo. E formalmente define como unha espiral hacia o centro da galaxia, unha espiral que remata, por tanto, nun buraco negro, que é un espacio que a medida que nos aproximamos o tempo sucede cada vez máis lentamente. E en relación a isto, a obra finaliza precisamente con unha especie de océano sonoro estático que exhibe unha temporalidade casi conxelada. E en relación a esta idea de océano sonoro, precisamente gustaríame que a obra supuxese unha experiencia de inmersión sonora ou de inmersión no son, que son conceptos que a mí me gusta empregar para responder a unha pregunta moi recurrida, que como che gustaría que fose a experiencia perceptiva cando un ointe escoita a tua música? Pois esa sería a resposta, unha experiencia de inmersión no son ou de inmersión sonora ou escoita inmersiva. Antón, ti poslle música ao planeta Terra? Sí, pero de forma moi distante ao que ven conversando o programa. Parte tamén da mesma premisa programática, que era centrada sobre todo na astrofísica, en astros e distintos obxectos estelares. Entonces, unha vez vin o programa, vin que os planetas de Halls, a suite dos planetas de Halls, vai sendo un pouco a pedra angular do programa, e como esta suite carece de 2 planetas, carece de Plutón, que foi posta a música, creo que no 2005, por un compositor estudioso de Halls, añadeu ese planeta, entonces quedaba un planeta por aparecer na suite, que é a planeta Terra. Entonces, a perspectiva que toma a miña obra, tamén unha obra moi breve, de 3 minutos, non é tanto metafísica, sino moi matemática. De feito, está composta só por fórmulas matemáticas, desde o punto de vista de que, se tomamos como punto de partida a Terra e a foto tomada, que é a que se chama pequeno punto azul, hai unha distancia transcurrida que se transforma en música, en compases, seguindo uns procesos seriales. A obra sigue un proceso serial, que se conforma de distintos elementos, sobre todo acústicos. Já hai moitos tempos, desde hai moitos anos atrás, levo traballando con música espectral, sobre todo con música mal chamada nova complexidade, que esta se centra por unha premisa que é de, como definilo brevemente, traballa con tempos virtuales, por así dicirlo. Temos unha obra que sempre hai un director que maneja un pulso constante, un pulso genérico, e entonces hai uns pequenos pulsos virtuales que están latentes en toda a partitura. Isto se transforma acústicamente con 2 procesos que son 2 procesos casuales. Un é o efecto de movimento inmóvil, que se consigue mediante hai acelerandos, mentre a música se colapsa.
Entonces, a percepción do ointe vai ser unha especie de vaguedade que non sabemos se a música está acelerando, porque o proceso é contradictorio. Despois, por outra parte, tamén funciona a nivel armónico, que a través de bisbiliados, un efecto que se consigue tocando dúas posicións na mesma nota, pois o efecto é un efecto tímbrico, non? Pois entón esta obra é un efecto tímbrico. Esta obra está construída como un bisbiliando. De feito, de cada partícula, cada pequena célula que se vai conectando, ten a súa oposta, a súa parte negativa, e entón iso crea unha especie de viaxe inmóvil que é o que representa a imaxe, que é un pequeno punto azul pálido, un pequeno punto, unha mota de polvo solitaria suspendida no espacio, que somos nós. Entón, toda a música colapsada representa ese sonido. A obra se construye a modo de pasacaglia, vai desde prácticamente a inercia, desde sonidos eólicos, sin presencia acústica, hasta un estallido final que realmente é un colapso gravitatorio de toda a armonía que se produce mediante fórmulas seriales. Pois moitísimas grazas aos dous e moitos éxitos. Moitas gracias.